Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Festeiros e festeiras, que tal, como están? Benvidos a unha nova edición do De Festa en Festa aquí no canal Rías Baixas. Nos seguimos percorrendo as festas de Galicia e hoxe facemos parada na parroquia de Santa Xusta, no concello de Moraña, onde hoxe é festivo porque homenaxean a súa virxe, a Santa Xusta. Imola pasar moi ben, queden connosco porque o programa promete arranca aquí e agora de Festa en Festa. Pois nada, dámoslle unha estampiña gratis, é dicir, non se lle cobra, a xente que trae a limorna, deixalle a limorna, trae os allos, non vendemos nada, nin velos, nin allos, nin nada. Trae os allos, os toca a santa, con devoción, pasa por debaixo dela, uns din, con devoción unha volta chega, porque se non se teñen que poñer a cola non pasaría nunca. Para mí é mellor. É unha santa que é maravillosa. Vin e sacoume de andar con muletas. Eu levo moitos anos vindo, xa vin desde Villa García andando aquí hai moitos anos. Se tiña eu por aí 15 anos. E se podo, veño todos os anos que poida. Hombre, aquí sempre, a máis comodidade que estuvo hoxe, e ven moita xente, moita. E vendese ten uns allos preciosos, e máis unhas rosquillas. Que o que leva a xente? A ver, contame. Os allos para que é para el de mal de ollo, para a buena suerte, para poñer no coche, para poñer na casa colgadiños, sabes? Para iso tengo de colgar. E logo as rosquilliñas. Por se baixa o azúcar para subila, non? Exacto. E despois vai comer o pulpo. Tamén. E logo vai a baixar bailando. Imos partiños aquí en Moraña. A tope de todo. E logo ten unha agua aquí especial. Pero desde pequenos vimos sempre aquí, sempre a romería, algo de tradicional, algo de moi bello, que contan que naqueles tempos hubo un cura aquí que viña de un pouco da fora, había unha tradición moi fuerte desto de quitar o maigallo, unha cosa tal, e parece ser, contan, que foi o que descubriu aquí esta fonte, porque estuvo enterrada durante siglos. Unha tradición tamén que toda esta xente que ven aquí acaba, non é só por beber, acaba non levando
Veño de San Lorenzo de Meis. Dende Meis. Elo. Ven todos os aniños aquí a Santa Xusta. Cando podo, sí. A ver, contame un poquinho, que é o que está facendo agora? Collendo a afa de Santa Xusta para pasarla por debaixo da Santa, bendicila. O sea, agora colle e despois vai por debaixo da xanta. E logo hai que collela por debaixo da Santa para bendicila. É milagreira, non é? É o que dicen os vellos, hai que ir coas tradicións. E vostede, señora, ven acompañando aquí a amiga ou...? Vou acompañando a ela e eu fago o que fai ela. Sí. Moitos anos xa vindo aquí a... Sí, moitos anos. Teño vido a andar tamén. A andar? Pero ela di que é milagreira e eu fagolle caso e fago... E cando veu andando foi unha promesa que lle fixo a Santa ou...? No, viñemos en pandilla. Como por tradición. Por tradición. Sí. Eso sí. Pídelle algo en concreto a Santa? Sempre lle pido algo. Sí. Sempre hai que pedir algo. Sempre hai algo que pedir. Sí, sempre. Por a familia, fillos, por todo, sempre hai que pedir. Que facemos ca auga agora? Collémola e despois... Bendecímola, vamos por debaixo das Santas, pois vámola para a casa, vámola bebendo. Sí. Que dicen que é bo. Pois bendizo os allos e bendizo a agua, como todos os anos, en tradición. Pois levo 3 de en pares, porque teñen que ser pares porque é cosa de suerte. Ai, sí? Sí. Di eso, a tradición, Sí. que ten que ser así. Ten que ser en pares para todos. E que vai a facer con eles agora? Pois agora vamos a poñer na casa hasta o ano. E po ano volvemos a renovar e levando outros novos. De Troans, iso xa é Cuntis, non? Iso é do Ayuntamento de Cuntis. De Cuntis. Bueno, é a primeira vez que estou nesta romaría e cando chegamos vin que o millo tiña un nudo feito. Sí, bueno, isto é a tradición de Santa Xusta. É unha tradición. Para quitar o meijallo. Ah. Santa Xusta é bojosa do meijallo. E sácase o meijallo Bueno, desta maneira? Din que sí. Beber a ajuiña e facerlle un nudo ao millo. E como se fai? A ver, ten que ser... Eso ten que ser cunha mansola. Cunha mansoa, sí. Hai que facerlle un nudo cunha mansola. Pero... E ten que ser a man esquerda sempre. Bueno, a esquerda, eu non sei se é a esquerda se é a dereita. Eu estou facendo ca dereita. É a esquerda. Ah, é ca esquerda. Estános dicindo aquí a pequeniña que é ca esquerda. Porque a pequeniña dixeron yo tamén. Sí, non? E non é fácil facerlo, E así sacas o migallo, disque. Disque, si o tes. Pero hai moito millo, con eles postos. O ano pasado non había ningún. Pois este ano sí que hai. Este ano botaron porque debe haber máis meijallo, entón hai que botar millo. Hai moito meijallo, entón hai que poñerlle máis remedio ao asunto, non? Claro, hai que botar millo para quitalo. Pois moitísimas gracias e imos a disfrutar da romería, vale? Gracias, venga. Nada, hombre. É que claro, nunha festa como esta, as charangas pois non podían faltar, Alex. Que tal? Moi boas. Moi boas tardes. Vos de onde vindes, a ver? Vimos de Campo Lameiro. De Campo Lameiro? Sí. Que viñechedes andando porque está ao ladiño. Bueno, está ao ladiño, pero trouxemos o coche para carretar todos os instrumentos, que senón co día que está, chégalle. Chégalle, non? Sí. 8 metales vexo, e ti que tocas, tío? Isto é un bolígrafo. Un bolígrafo? Sí. No. Estás tomando pelo ou... Un pouquiño. Un pouco, non? Xa estaba vendo, a ver, contame. É un frautín. Sí. Nada, é un instrumento que a priori non pega moito dentro desto que son as charangas, pero bueno, como a mí... Eu a primeira vez que o vexo, Verdad, é raro. Unha charanga a primeira vez que o vexo. Pero como a mí me gusta este tema e eu que toco a frauta, entonces pois teño que apañar co que podo. Ou era eso dar palmas. Pasei por debaixo dela e frotelle un panillo para frotar por a miña cara. Se o pasas, tes boa sorte durante o ano. Que veña todo o mundo á parroquia de Santa Xusta. A ver, é unha tradición que temos que coller os allos, logo bendecilos no manto da Virxen e poñelos na casa ou no coche para que nos vaya ben todo o ano. Sempre, logo vamos á fonte a beber e a darlle 3 nudos ao millo coa man esquerda. O sea, tela rota completiña. Completiña. Despois a comer o pulpo. Tamén. E a botarlle os bailes. Claro, eso pola noite. Sí. Con quen ves aquí a festa? Pois veño coa miña filla Catarina e coa miña amiga Margarita, dende Contis. Pois esperamos vernos ano que ven, vale?
Vale, moi ben, grazas. Todo o que estamos a ver nesta parroquia de Santa Xusta grazas á Comisión de Festas cun ano máis organiza este tipo de eventos. Estamos con Pedro, que é o seu presidente. Que tal, Pedro? Moi ben. E vexo que a parroquia abarrotada de xente. Este ano foi un ano bastante bo. Desde que collemos nós, pois intentamos subir a festa para arriba un pouco e a ver se vamos mellorando ano a ano. Sí, Isabel, hai nivel, Sí, hai moitísimo nivel e cada ano vamos a intentar subir o máis para arriba. E ademais que isto xa é unha tradición arraigada na comarca e que non só ve a xente de Moraña. Vemos xente que ven dende Valga, dende Vila García, dende Pontevedra, dende moitos sitios. Sí, de moitísimos sitios, incluso ven xente de Santiago, de moitísimos sitios de fora de aquí. E moito traballiño, Pedro, detrás que hai. Levamos 3 meses sin parar. Entre o traballo que temos cada un e este extra, pois non se dá abasto. A veces dá máis traballo que o traballo de verdade, Sí. Pero bueno, a satisfacción dos veciños e todo, pois é un honor. Bueno, pois temos aquí a un grupiño de xente. Que tal, moi boas? Moi boas. De onde vindes? Nós daqui de cerca, de Cequeril, de Cuntis. Dende Cuntis? E ven todos os aniños aquí á festa? Sí, tratamos de vir. Bueno, pois imos a decir que xa rematou esta última misa que se está celebrando na parroquia de Santa Xusta e a continuación vai a salir a procesión. Vostedes van a ir ou non? Sí, vamos a ir. Sí. Van todos os anos á procesión, señores, ou como é? A última misa, sí, señor. Na última misa? Na última misa. Xa veñen a propósito pa ela, non? A propósito pa ela, sí, señor. Ofreceulle algo a Santa ou non? Sí, claro. Sempre se lle hai que dar unha limosniña. Unha limosna, non? Que a merece. Para que se lle cumplen esas cousiñas que lle pide, non? Que nos fan falta, esas cousiñas que nos fan falta. As promesas de todos os anos. De todos os anos, exactamente. Vostede tamén ven de Cuntis, non? Non, eu aquí de Moraña. Somos de aquí de Moraña. Somos de aquí de cerca. E que fai a xente de Cuntis aquí en Moraña? Veñen invitados por vostedes ou...? Non, veñen á misa, son familiares. Son primos, este é máis aquela, son primos. E os primos como están pasando? Van ir á verbena, van ir a tomar o pulpo? Xa fomos ayer á verbena, xa fomos a tomar o pulpo e hoxe seguimos festa hasta que se acabe. E hoxe repiten, non? E hoxe repetimos. Hasta que aguanta o corpo. Hasta que aguanta o corpo. Bueno, pois eu, Ramón, vou a quedar aquí con eles esperando a que salga a procesión e imos a seguilos por aí, vale? Parece vos? Veña, imos alá.
Moi ben, festeiros, pois xa rematou a procesión que estaba programada nesta Romaría de Santa Xusta. Nos imos a ver e a escoitar uns consellos comerciais. Enseguida estamos de volta neste de Festa en Festa. Hoxe, dende o Concello de Moraña, estamos en Santa Xusta. Colabora Asesoría Correduría de Seguros, Asimo, Grupo Casal y Asociados, Laboral, Fiscal, Contabilidade e Xestións Administrativas. Somos a túa asesoría. Tecnagra, Perito Agrícola, Catastro e Concentración Parcelaria, Tasacións notariais, participación de herencias, proxectos técnicos, consulta sin compromiso. Frutas M&M. Estamos nos mercadillos de toda Galicia coa mellor relación calidade-prezo. Comer fruta e vida san. Centro Óptico e Auditivo Alonso, en Moraña. Somos o teu centro especializado no tratamento da visión e audición. Cociñas Camiño. Deseño propio de cociñas e baños con ampla variedade. Somos fabricantes. Rimi. Instalacións e montaxes eléctricos en Moraña. Chámanos sin compromiso. Moi ben, señores, pois xa estamos de volta neste de Festa en Festa. Xa vimos a publicidade e agora o que toca é cear, por suposto. Imos a tomar o polvo, imos a tomar o churrasco e a botar os bailes na gran verbena que teñen preparada aquí en Santa Xusta. Seguimos no de Festa en Festa. Que me pareu a vaca, trouxome 2 becerros e veño a celebrarlo. E veño a celebrar? ¡Hombre! Pero con toda mi familia. Iba a dicir que solo non ves. No, con todos estos. A ver, presentamos, quenes son? Mis cuñaditas, todas moi guapas, ¿sí? Mis cuñados moi elegantes. Pero eso belle elegantes porque pareu a vaca ou porque... Porque pareu a vaca. Sí. E con 2 becerros. Con 2? Carallo, non é un solo, son os que aquí en Santa Xusta, en Moraño. Total, que sí. O sabe todo o pueblo, Hoxe festivo. E o sabe todo o pueblo. Todo o pueblo. Hombre. Mañá ten que facer festa, pero na casa, non aquí. Total, ¿sí? total. Como estamos pasando por aquí, señor? Boa noite. Moi ben. Moi ben. De aquí de Moraña, sodes vos? Sí, somos de aquí de Moraña. E veñen sempre a esta festa? Sí, sempre porque somos de aquí. Comentaba antes con outra señora que festeiros sodes da bonda aquí en Moraña, O que? Festeiros. Sí, festeiros, aquí temos festas todos os días. No Brán hai festas en todos os sitios. Ides a botarlle un baile agora, ca verbena? No, seguramente non, pero vamos, xa bailamos. Xa me chafou o plan o señor. Sí. Hai que coller a unha destas mozas que hai aquí e botar un baile. Bueno, pues igual sí. Igual sí, non? Xa veremos, a ver, sí. Que vos aproveite, señores. Bueno, moitas gracias. Vale. Estou vendo por aquí que temos las tazas, pero falta o viño. Está aquí. Ai, para, non o vía, perdonádeme, non o vía. Queres un viño? Pero hai que descorchalo ahora. Queres un viño? Probamos los dous? Home. Ai, xa me están a dar a probar o viño. Mal asunto este, No, normalmente é bo. É bo? É daqui de Moraña? No, non somos de aquí. Que tal o está pasando aquí en Santa Xusta? Acabamos de chegar ahora mismiño. De onde son vostedes? De Xeve. De Xeve. E veñen sempre aquí á festa a Moraña? Sempre. E quen está hoxe aquí con vosco? A ver, preséntame a mesa. Os compañeiros, a muller, os sobrinhos e os fillos a filla o xenro. A pasalo ben, non? Que é do que se trata. Brindamos entón. A ver, por Santa Xusta por Xeve. Veña. Vale. Aí vai. Brinda. Pa dentro agora. Un saúdo para de Festa en Festa. Enseñoume vostede o que? Os allos de Santa Xusta. Pero vostede non foi a bendecilo. No, eu non. Eu cheguei tarde. Tiña que ir, fixo mal. Pero estaba traballando, non podía. Estaba traballando. Claro. Bueno, entón desculpamos á señora. Hombre.
Como se chama vostedes? Isabel. Como? Isabel. E bendeciuchos quen? Quen chos bendeciu? Lorena. Sí. Agora pa casiña non agardalos ben. Hombre, a ver se fan algo. E pa ano volver non? Hombre, a buscar outros. Moitas gracias entonces, graciñas. Non é todo traballar, hai que comer tamén. Estamos aquí cos componentes da Orquesta Atenas. Grupo Somos Atenas. Poucos, pero comemos moito. Comemos moito. Sí. Pulpo sobre todo, está buenísimo. Hai que manterse tamén para facer as actuacións que vos facedes. Por supuesto, é moi importante, aparte primordial, encherse de comida para facer unha actuación estupenda, como Dios manda. Bueno, a ver, conta un poquinho, que o que cenaste de hoxe aquí? Pulpo, churrasco e un boviño. Un boviño que non pode faltar, non pode faltar. Jamás. Isto tamén dá enerxía, para bailar despois e para cantar. Depende. Ou che dá enerxía ou te deita, unha de dúas. De onde sodes vos? De Padrón. De aquí ao ladiño, cerquiña. Como vai o verán? Bueno, podía ir mellor. ¿Sí? No, minto. Vai perfecto. Sempre con moitísimas ganas de traballar e divertirse, pasalo ben. Festa. Pois agora, José, que toca? Bailar, cantar e disfrutar en Moraña, non? Perfecto, como ten que ser. Un saludo a todos los que están vendo de Festa en Festa do grupo Atenas. Pero que dúas mulleres máis guapas hai hoxe aquí en Moraña. Que tal están? Ben. Sí. Como bailan vostedes aquí? Moi ben. Bailase ben? Sí. En Moraña hai boas bailarinas ou non? Sí, e cómese de maravilla. Como se chama vostede? Ai. Non o quere decir? Non o quere decir ou que? Sí, Ernesta. Ernesta, de onde ven Ernesta? De aquí de Moraña. Ai, é de aquí. Ahora vain a ver pola televisión todas as veciñas como está bailando vostede de ben. Veña pa aquí, que fan intercambios de parellas tamén bailando. Bueno, nada máis bailando, exclusivamente bailando. Quedo moito máis tranquilo entonces, quedo moito máis tranquilo. A mí xa me parecía que estabas nervioso por esa... No, quedo moito máis tranquilo así. Estabas desconfiando. Un pouco sí, un pouquillo sí. E por que estades tanto? Porque vai... Porque estades ollando tanto. Estamos o que estamos. Estamos pasando ben como vostedes, que bailan os catro de maravilla, Intentámoslo. Sodes profesionales ou non? No, amateurs. Sí. No, amateurs. Ides a todas as verbenas a bailar? No. Esporádicamente, non é? Intentamos manter este físico mantendo bailando. É moi bo deporte de bailar, Claro, pues, como mira o físico. De onde veñen vostedes? De Caldas de Reyes. Ai, de Calda. En Moraña bailase ben ou non? Perfectamente. Sí. Perfecto. En Caldas tamén sodes moi festeiros. Tamén. Hai boas festas. Tamén. Eles quenes son? Quenes son eles? Os compañeiros. Amigos nosos. Amigos vosos, sí.
Tendes para moito tempo aquí na verbena ou non? No, marchamos No. xa marchamos. Entón, haberá que botarlle un baile máis, non? Un máis. Bailádeme entón, bailádeme. Eres mi amor verdadero, te quiero, te quiero, te quiero. No hablemos de tristeza ni de dolor, hablemos de esta noche de puro amor. Llévame el sentimiento a la pasión y sigue activo, prestando la atención que siempre has querido. No dejes que nadie cierre el camino, así que te grito en el destino. Sin ti, no encuentro la manera de explicación. Vivir así, hablando de tristeza, hablando de dolor. Llorando me dejaste sin razón. Mientras tanto que ya vendrá tu dolor. Me hiciste llorar, me hiciste sufrir, jugaste conmigo y te burlaste de mí. Me hiciste llorar, me hiciste sufrir, jugaste conmigo y te burlaste de mí. Con la misma moneda te van a pagar, la misma moneda te pagará. La misma moneda te van a pagar, la misma moneda te pagará. Ya me voy. Llorando me dejaste sin razón. Mientras tanto que ya vendrá tu dolor. Aquí estamos con Luisa Piñeiro, que é alcaldesa do Concello. Que tal, Luisa? Moi boas. Hola, que tal? Boas Disfrutando da festa, non tamén? Claro, por suposto, como fago sempre en todas as festas do meu concello de aquí de Moraña, e hoxe tocoulle na festa de Santa Xusta. A patrona. A patrona do concello. Hoxe estuvemos de festa, xa levamos 2 días, pero hoxe é festivo local aquí en Moraña e a patrona do noso concello. É unha tradición esta de vir a Romaría de Santa Xusta xa de moitos anos, non, alcaldesa? Moitos anos, a verdade é que eu xa ben pequeniña, porque ademais son desta parroquia e había moitos romeros que viñan aquí a nosa parroquia, a festa de Santa Xusta, e ano tras ano pois a tradición vai sendo maior tamén, porque hoxe a verdade que durante todo o día houve moitísima xente e a verdade que é unha gran festa, non? E ora a noite a música. É de bailar esta alcaldesa ou non? Sí, o que pasa que ahora estaban as colchonetas, porque como teño nenos... Os pequeniños non, claro. Teño que disfrutar primeiro con eles e logo onte a noite que estuven aquí tamén, e tamén me gusta bailar. Un bailiño tamén. sempre hai tempo para botalo, non? Efectivamente. Alcaldesa, que vaya moi ben e boas festas. Moitas gracias. Gracias. Hoy se bebe, me voy a emborrachar por ti, pues cuando te emborrachar por mí, se bebe. De onde veñen vostedes, señoras? De Pontevedra. Perdona, De San Mauro. De Pontevedra. Sí. A propósito, aquí a Festa Moraña. Sí. E que ella está, Vimos a comer e viñamos aquí á festa. Ah, vale. E quenes son as que están contigo bailando? Somos esta pandilla. Pero espera, non lle dé espalda á cámara, que senón non ven o guapa que Esta está. pandilla. Sí. Estamos Todas aquí amigas. Todas amigas. A bailar. A bailar. Hombre. A pasalo ben, non é? Hombre, e demais toca de maravilla. Aí tocan ben. Moi ben, Sí. moi ben. Hai nas que levar para Pontevedra, entonces. Hombre, claro que sí. Sí. A Dille San a Mauro. xente que hai que vir a bailar a Moraña. Señores, hai que venir a bailar a Moraña, que é unha maravilla. Se o digas pontevedresas, hai que facerlle caso. Hombre, claro que sí. Bailamos ti máis eu? Bailamos. Veña, vamos alá.
máis eu xa temos tamén a promesa feita, a Santa Xusta, así que esperemos voltar o ano que ven e que a nosa promesa se cumprira. Así rematamos o programa de hoxe dende Moraña e vostedes xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, o 986 710 741, ou se prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. E nos vémonos na seguinte festa pa semana. Que sexan felices festeiros. Ata logo. Seguimos bailando, seguimos disfrutando y desde Vigo nos llega la guapísima Ani Pazo. Sí, señor, mira qué bonito. Bailamos al ritmo de cumbia porque son amigos y en directo tu grupo. Grupo Atletas. Programa ofrecido por... Hombre, no era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillastes-me de sorpresa facendo uns selfies para os meus folloguers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.